CIG Ensino estamos aquí neste Congreso de Educación Inclusiva para denunciar que a política da Consellería de Educación é todo menos inclusiva. Nestes últimos días sabemos polos centros de ensino que non pola administración que se está facendo un estudo, un inquérito entre eles preguntando se sería posible facer para o curso que ven aulas de educación especial integradas dentro dos centros ordinarios. Como ben sabedes, a Consellería actúa sempre con oscurantismo e non respeitando as mesas de negociación. Na mesa sectorial non se sabe nada a respecto desta intención da Consellería e desde logo, se é como parece, na CIG Ensino estamos completamente en contra de que se creen guetos dentro dos centros ordinarios para ali integrar a todo alumnado con necesidades de educación especial. A atención á diversidade non é facer un gueto, a atención á diversidade consiste en integrar o alumnado segundo toda a legislación que se refire a este aspecto dentro das aulas ordinarias para que xunto co resto do alumnado poidan avanzar na súa educación. Este oscurantismo da Consellería, ademais, ten outra intención, que é facer esta reforma a coste cero, sen informar as familias e, desde logo, sen atender as necesidades deste alumnado. Se a Consellería fixese caso ás demandas da CIG Ensino, que levan sendo desde hai moitos anos, a de dotar do persoal suficiente aos centros de ensino, non serían necesarias medidas tan negativas como esta. O profesorado de PT, o profesorado da ELE, as orientacións están moi necesitadas de ter reforzos nos centros, que é algo que levamos pedindo desde a CIG Ensino e algo que constitúe, ademais, unha das nosas principais reivindicacións durante todas as xornadas de folga que levamos feitas neste curso e que tamén repetiremos na xornada de folga que temos convocada para o próximo 28 de abril.